fas diante do ordenador cos ollos pechados? É que Windows díxome que pechara as pestañas. Buah, dixeronme onte que son feo. Pois a mí dixeron unha cousa peor. Que te dixeron? Que tamén és tonto. Buah, outro día comprei un reloj que te cagas. É que marca? Ahora, E por canto me compras a miña sogra? a túa sogra. Por nada. Trato hecho. Manolo, non se bebe mentre se traballa. Tranquilo, que non estou traballando. Así, que vos dixo o médico? Que me quedan 8 meses de vida. Como, é lo que tes? Eu nada, pasa que a miña muller quedou embarazada. Hola. Hola, son aquí os exámenes de jardinería? Non, equivocaste de planta. Pois empezo ben. Hola, é o manicomio. Sí, dígame. Quería saber se está libre a habitación 24. Sí, está libre. Está libre, wow, por fin conseguí escapar. Dígame vostede o motivo polo que quere divorciarse da súa muller. Bo, é que a miña muller trátame como se fora un can. Pero maltrata ou pégalle? Bo, é que quere que lle sexa fiel.